Queridiñas, sentamos. Chicas, seguimos. Sentamos. Veña, parrulas. Queda pouquiño. Ui, non vexo nada. É que levamos algo de retraso, para que nos dea tempo a acabar con todos os bloques que imos traballar nesta mesa. Necesitamos retomar outra vez a axenda, a nosa axenda do Congreso. Entón, antes de empezar, de convidar as nosas relatoras á mesa, a nosa saliña. Gústavos a nosa saliña? Está chula. Desde aí non vedes os tapetes de ganchillo, non? Pois están aí. Está chula. Bueno, vouvos contar, este congreso non estivo exento de todo tipo de anécdotas, dificultades, tropelías de todo tipo. Desde incendios que nos desvían trenes, esto sabe ben a compañeira Sara que anda por aí, que tivo que recorrer medio mundo en autobús, en tren, como marco para llegar para encontrar a súa nai, máis ou menos, o sea que eso e mil cousas máis. E agora vouvos falar dun incidente que nos pasou e que nos sorprendeu e nos entristeceu. Bueno, nesta mesa nos convidamos a unha representante de cada unha das formacións políticas que está no Parlamento galego, para coñecer un pouquiño o contexto e as previsións que cada unha das formacións, a abordaxe esperable que cada unha destas formacións poda facer de cada unha das problemáticas que estamos tratando. E, bueno, pois cada unha das formacións políticas nos confirmou a asistencia dunha das súas representantes. Así que, bueno, lanzamos todo, comunicacións, organizamos, demos difusión ao programa e tal. E, feita toda a difusión, chegounos unha comunicación da sede nacional do BNG, onde nos din que coñecido o seu programa completa, declinamos a nosa participación en ditas xornadas. Claro, o programa xa estaba case todo lanzado cando confirmaron a asistencia, quedaban un par de cousiñas, así que dixemos que dous cousiñas puideron cambiar o rumbo das cousas. Dixemos, pois non lle atopamos moito sentido, porque unha delas era esta mesa, que aínda non estaba anunciada, e outra máis non acabamos de atopar exactamente onde estaba o problema, porque con todo lanzado, pero bueno, seguimos. Die, o feminismo galego precisa de ámbitos de encontro, cooperación e fortalecemento, mais sempre desde a base irrenunciable do recoñecemento pleno dos dereitos de todas as mulleres, tamén as compañeiras trans. Bueno, eu non sei se tedes irmáns pequenos, irmáns nenos. Non vos pasou de mociñas que queríades sair coas amigas e vos dicían na casa, tes que levar ao teu irmão, tes que levar ao teu irmão? E ti, pero eu quero sair coas amigas. Eu quero sair coas miñas amigas porque eu teño cousas des que falar coas miñas amigas que o meu irmão que pinta alí, non? Pois, de algún xeito, é algo así. Estamos falando doutro movimento social que terá os seus espazos e as súas reivindicacións, pero este é un espazo para falar de nós, de cesáreas, de endometriose, en fin, de cousas que nos afectan directamente a nós. Entón, non é un espazo que vayamos a dedicar nin a sustraer dereitos, nin a cuestionar dereitos, nin a nada de ningún outro colectivo, porque ímonos centrar en nós. Todo o Congreso se centra en nós. Entón, esta presuposición é como a censura previa, ou secuestro de publicación ou algo así, é que aínda non pasou. Cal é o voso problema? Si aínda non pasou, denunciade cando pase. Pero aínda non pasou. Bueno, en coherencia cos nosos principios e teses políticas, non acudiremos a un foro en que se poñen en cuestión principios fundamentais que para nós non son debatibles. Ao parecer todo é debatible menos certos principios fundamentais e ademais en que se lexitima a patoloxización ou o cuestionamento da identidade de xénero. Eu non pensaba falar de nada desto, non sei vos. Non estaba na axenda, pero e logo dinos, os dereitos das mulleres trans non poden ser obxecto de debate. Bueno, esta frase é a que suliño máis, porque o debate é a base fundamental da democracia. Creo que se pode falar de todo. No obstante, non era ese, non era o que estaba previsto neste congreso. Íamos falar de nós, insisto, non de outros colectivos, íamos falar de nós. Pero aínda así, bueno, pois de algún xeito, esto parece ser que era a súa motivación. Hai un plot twist. Bueno, soubemos que as nosas relatoras, e non só as nosas relatoras, sino incluso os que nos cederon este espazo para poder facer o congreso, recibiron sendas misivas nas que un colectivo galego, Arelas, dicíalles algo así como que facemos chegar este escrito de repulso pola asistencia de cada unha das asistentes ao congreso o espazo ideolóxico do feminismo organizado pola Asociación Terra Feminarum en colaboración con asociacións como o Observatorio Feminista, que promoven a deshumanización, a exclusión, a discriminación e o odio cara ás persoas trans. Eu teño a teoría de que, como non eran o eixo deste congreso, buscaron a maneira de selo. É dicir, non íamos falar de ningún outro colectivo, realmente íamos falar de nós, pero de algún xeito necesito que fales de min aínda que sexa ben. Bueno, polo que solicitamos reconsidere a súa participación tal e como fixo a representante do BNG no Apresas. A amigo se supo. Vale. Entón, non era o programa, non era o que se publicou a continuación, non era, era a coacción desta asociación a través da súa presidenta, que a min chocoume tamén isto da asinatura onde pon xerente, porque aquí hai moitas asociacións e todas temos presidentas. Eu creo que cando tes unha xerente que aí manexas moito... Claro, nós fixemos bote para organizar este congreso, sacamos dos petos, pero bueno, supoño que non se me ocorre que necesitemos unha xerente, pero parece que aquí sí. E quereredes saber quen é ela, quen é a que está detrás destas misivas? Pois póñovos unha foto. Bueno, é para que lle poñades cara. Eu creo que esto explica por qué non lle gusta o que dicimos nos congresos feministas. Creo que temos poucos puntos de encontro. Creo que pero parece ser que os dereitos da muller sí son debatibles. Os dereitos á dignidade, ao propio corpo, os dereitos á saúde, sí son debatibles. Bueno, despois desta intro inesperada, porque tiña que explicarvos o que vai pasar, ahora sí imos recibir as que viñeron, as que resistiron, as que temos aquí e estamos encantadas de contar con elas porque van dar a cara. Porque a marxe de que poidan ter opinións diferentes, respectan sobre todo o debate e a democracia. Moitas gracias. Se podedes subir, por favor. Sí, sí. Vale, vale, vale. Sí, por favor. O sitio que queirades. Esto pita. Funciona, sí. Ah, aí está. Bueno, vouvos presentar as nosas oradoras, as nosas convidadas. Empezando pola esquerda, temos a Marta González. Vouvos pedir un minutiño de silencio. Vouvos presentar a Marta González, que é licenciada en Historia pola Universidade de Santiago de Compostela e doutora pola mesma universidade na especialidade de Historia Medieval. Entre o 98 e o 2003 foi secretaria executiva do Grupo Compostela de Universidades. Corríxeme se digo algo mal. Entre o 2003 e 2005 foi directora xeral do Servicio Galego de Igualdade e entre o 2009 e o 2011 foi secretaria xeral do mesmo servizo. Dende entón é deputada nas Cortes Xerais polo Partido Popular da Coruña e actualmente é a vicepresidenta cuarta da Mesa do Congreso dos Deputados. Benvida, Marta, moitas grazas por estar aquí A vós, moitas grazas. E á esquerda temos a Silvia Fraga, licenciada en Dereito pola Universidade da Coruña, actualmente é coordinadora técnica de Inspección e Control de Calidade con dous posgraos en materia de igualdade. Diploma de experta universitaria en Axentes de Igualdade, diploma de especialización en Recursos Humanos e Plans de Igualdade. É a secretaria de Igualdade do PSdeG-PSOE dende decembro do 2021 e secretaria xeral do PSdeG-PSOE de Cerceda dende o 2000. Foi secretaria xeral de Mulleres Xóvenes Area entre o 99 e o 2003 e membro da dirección executiva de Mujeres Jóvenes España 2000-2002. Organizacións de ámbito autonómico e estatal, respectivamente, adicadas á defensa e á promoción da participación da muller no mercado laboral e na súa formación. Secretaria de Política Institucional do CEG de Xuventudes Socialistas dende o 2002 ata o 8, secretaria comarcal deste partido entre o 2 e o 7, deputada no Parlamento Galego polo PSdeG-PSOE na provincia da Coruña na oitava legislatura, onde foi a voceira de Igualdade, Mocidade, Voluntariado e Cooperación do Grupo Parlamentario do PSdeG-PSOE. Bueno, moitas grazas a ti tamén, grazas ás dúas. Bueno, vimos de facer, a ver si todo encendido esto, vimos de facer unha escolma de datos un pouco sobre a situación. Imos sacar esta muller aquí. Sí. Imos abordar catro áreas temáticas e dentro delas unha serie de preguntas. Inicialmente eu tiña pensado así unha cousa como na tele, poñemos o cronómetro, dos minutiños, pero claro, ahora estamos en familia, estamos, Sí. Somos pouquiñas, entón, bueno, imos de intentar ser breves para poder abordar todos os temas, pero bueno, sabendo que cada unha vai facer un bo uso do seu tempo. Entón, si se nos está pasando un pouco de tempo e vemos que periga a abordaxe de algunha das áreas, pois intentamos apurar un pouquiño, senón, pois eso, imos un pouquiño sobre a marcha, se vos parece, non? O primeiro bloque é a participación da muller nos espazos de decisión, o que víamos antes. Vouvos traer varios datos. Por exemplo, recordades que eu vos dicía que había moitas máis mulleres, por exemplo, estudiando Dereito que homes. Non obstante, se vamos ao Tribunal Supremo, onde se coce todo, contamos cun 12,34% de mulleres, nada máis. É dicir, moitas mulleres cada vez máis, incluso máis que homes, pero nos espazos de decisión. O mesmo pasa, por exemplo, co espazo sanitario. Falábamos antes de que había máis doutoras que doutores. Non obstante, só un 30% dos postos de xefe de servizo dos hospitais os ocupan mulleres. É dicir, seguimos sendo máis, seguimos sendo incluso os mellores perfiles académicos moitas veces, pero seguimos sin estar aí. Esta é a diapositiva que utilizábamos antes, é dicir, moitas mulleres, gracias ás leis paritarias, gracias a esas medidas de acción positiva, pero seguimos estando infrarrepresentadas. Así que agora a pregunta é, bueno, por que pensades que sucede isto? E que medidas políticas credes que é necesario implementar para avanzar nunha liña que nos achegue máis a esa paridade real nos espazos de toma de decisión? Non só estar, sino como estamos. Gracias. Si queres empezar, Sí. Marta. Como queirades. Sí. Sí. Bueno, en primeiro lugar, antes de empezar co tema que nos trae aquí, quería agradecer enormemente a invitación a participar neste debate e, sobre todo, a Concha, a Tuxa, pola presentación tan exhaustiva e tan, bueno, decisiva para establecer os ámbitos nos que vamos mover esta conversa, que eu entendo que vai a ser, como ti decías, unha conversa entre persoas que están fundamentalmente preocupadas e que traballan polo mesmo, non? Que precisamente que se revirtan todas esas cifras. Falando xa en concreto de esta primeira pregunta que nos fai Tuxa, pois é evidente que a través das medidas legislativas que se puxeron en marcha en relación cas cuotas, que, por certo, hai que decir que no ano pasado aprobouse unha modificación da lei de igualdade no sentido de estreitar as marxes de participación duns e doutras, é dicir, imos cara a unhas listas cremalleira total. de xeito total, é dicir, que vai ser unha cremalleira que vai funcionar así, 1, 1, 1, 1, mentres que antes, e era o que producía certas disfuncións, como temos visto nas cifras, as cremalleras eran diferentes, as cuotas iban 3, 2, en función das decisións dos partidos políticos. Ahora isto vai cambiar nas seguintes eleccións e, polo tanto, veremos cal é o resultado, porque, como ben decía tú xa anteriormente, existe a posibilidade de ter listas cremalleiras, pero que o número 1 a número 1 desa lista sexa dun determinado sexo e, polo tanto, o resultado final pois non sexa aquel que se pretende, que é o da paridade total ou polo menos moi aproximada. Eu penso que a importancia fundamental das cuotas tivo que ver non tanto cos lugares de maior visibilidade da representación paritaria, como pode ser os parlamentos, e digo isto porque en 2007, que é cando se pon en marcha esta lei, a proximidade das porcentaxes entre homes e mulleres nos parlamentos, tanto no parlamento estatal como nos parlamentos autonómicos, era pequena, é dicir, había unha porcentaxe de mulleres xa moi próxima ao 40%. O problema non estaba nos parlamentos, naquel momento tivéramos tido xa presidenta do Congreso, presidenta do Senado, senón que estaba noutros lugares onde as desigualdades eran bastante máis intensas, como por exemplo os concellos. E eu creo que esa reforma tan sustancial de que as mulleres tiveran que incorporarse, aínda que costou moitísimo traballo para algúns partidos políticos e moito rexeitamento nun determinado momento no principio, foi verdadeiramente sustancial, porque eu que xa levo moitos anos nesto e teño visto aquí a xente coñecida da época na que estiven aquí en Galicia traballando directamente na política autonómica, pois o certo é que había unha concelleira en cada concello que era sempre a de servizos sociais. E o resto das áreas eran, e a cultura, bueno, sí, algunha vez, pero a cultura tamén podía ser masculina, non? E de repente todo eso cambiou. E é certo que nun primeiro momento funcionaron o tema das áreas e seguían existindo áreas, servizos sociais, igualdade, cultura, sanidade, en fin, que eran como máis afíns, pero agora todo eso trastocouse completamente e eu penso que sí que existe un grado importante de igualdade no que se refire á política de base e, por suposto, tamén na política nos altos niveis de decisión, a pesar de que sigan existindo cifras, e con esto xa remato, como a do Consello, por exemplo, do Tribunal Supremo ou de determinados organismos onde o que se evidencia agora é unha foto fixa dunha traxectoria profesional de un determinado número de persoas que agora van sair porque se xubilan. Sabemos hoxe mesmo nos xornais, non sei se vichedes a noticia, de que hai, bueno, en estes próximos 10 anos desaparecen das administracións a todos os niveis unha porcentaxe elevadísima de persoas e eso vai mudar completamente o que vai pasar tamén no cumio destas institucións. Pois eu antes de nada tamén agradecer enormemente, en primeiro lugar, esta iniciativa, o traballo que se pegaron todas as organizadoras, aquí o personalizo en Tuxa que a teño ao lado, porque me parece fundamental que nos vexamos, que nos escoitemos, que poñamos en común e tamén incluso que nos axude a sanarnos entre nós, porque a frustración que sufrimos no día a día todas as que somos feministas ou eses sinsabores que podemos padecer, como decía Ana de Miguel, froito de traicións, de atrancos, bueno, continuos, fan que a veces nos desmoralicemos, pero xuntarnos e facer comunidade creo que pode axudarnos a seguir loitando por esta causa imprescindible e de xustiza. Bueno, coincidindo en parte co que dixo Marta, é certo que hai que poñer en valor que antes directamente non estábamos e ahora estamos. Estamos, pero non mandamos, vale? Maioritariamente. Creo que temos que ser exixentes e críticas as que estades fora, pero as que estamos dentro tamén. É dicir, a ninguén se lle escapa que facer activismo feminista dentro dun partido político é moi difícil, porque o patriarcado tamén impregna os partidos políticos. Eu estou orgullosa de formar parte dun partido, por eso milito, que defendiu sempre, bueno, desde fai bastante, principios feministas. Foi o partido que impulsou as cuotas, foi o partido que impulsou as cuotas primeiro dentro e despois que as fixo lei, foi o partido que tamén primeiro dentro impulsou as listas cremallera, no PSOE xa fai moito que temos listas cremallera, e convertiu tamén en lei de paridad, non? Na lei de paridad recóllese eso e moitos outros aspectos tamén relativos aos consellos de administración das empresas, etc. Agora resta esperar a efectividade da lei de paridad. É moi recente, do ano pasado, veremos a lei de igualdade si tuvo efectos, ahora estamos presentes no xustiño, nese 40 e pico, por exemplo, nos concellos. Os concellos a mí paréceme moi boa radiografía porque son máis, están por todas partes. En decembro de 2024 había 70 alcaldesas en Galicia. Agora xa hai dúas menos, polo menos, que é sobre o 20%. É dicir, por eso digo, estamos, pero non mandamos. O meu partido en Galicia nunca tuvo unha candidata á Xunta de Galicia, nin o meu, ni, bueno, de momento só o ausente, tivo unha candidata muller e o mismo pasa co Estado. E despois, aparte de eso, creo que hai outro problema, non só que non mandamos, a pesar de ser moitas, porque a veces incluso hai quen está tentado a decir que incluso estamos sobrerepresentadas, porque dentro dos partidos políticos, porque non somos tantas as militantes como para ter ese nivel de representación ou mando. Eu tamén creo que gracias a esta lei e a estas medidas son moitas máis as mulleres que estamos, porque vimos a mulleres liderando, e eso sempre, eu creo que as que estamos en postos de responsabilidade, pois temos, valga a redundancia, esa responsabilidade, esa obrigación, a de animar, a de servir de reflexo a outras compañeiras para que vexan que sí se pode, que aínda que sexa un espazo duro, porque o é, se pode e debemos estar, porque só estando nós, estando as feministas en postos de dirección e de responsabilidade, conseguiríamos transformar ese mundo cara a un mundo máis xusto e igualitario para todas nós. E aunque sexa duro aguantar, debemos estar. E despois vexo outro problema na participación política. E falo da participación política porque pasa en todos os eidos, pero xa que hoxe estamos aquí dúas mulleres que nos desenvolvemos en política e que o vivimos e o sufrimos en primeira persoa, tamén cabe resaltar outros problemas. Aparte que non mandamos, digamos que as mulleres en política temos obsolescencia programada. Mentres os homes parecen ser perennes. Eu non digo que ninguén en política deba permanecer eternamente, nin muller nin home, porque é sano a renovación democrática. Pero por que eles empezan co pelo negro e acaban calvos ou con canas? E nós, é dicir, non temos tempo nin de... Explícome, non? Quero dicir, as mulleres somos facilmente intercambiables, que é contradictorio con que somos menos, non? Porque somos menos, pero somos como os cromos. É dicir, entonces ese é outro dos grandes retos dos partidos políticos tamén, por eso loitamos internamente. Como solucionalo? Pois non vexo que sexa tan fácil, é dicir, na nosa ponencia política introducimos isto que acabo de dicir con estas palabras, o da obsolescencia programada, porque creo que debemos partir da reflexión honesta e sincera, aínda que estemos moito mellor, non estamos como deberíamos estar, como nos corresponde, como máis da mitad da poboación. Entonces, hai que recoñecelo, poñer que os nosos partidos políticos, como así puxemos, impulsarán non só a presenza das mulleres en política, senón en postos de primeira liña política, na que se chama superélite política. E tamén a permanencia desas mulleres porque as mulleres desaparecemos da política ou expúlsannos. Pode haber as dúas. A veces, Porque polos outros todos os problemas que temos as mulleres, que tamén os temos as que estamos en política, como pode ser a ausencia de corresponsabilidade na conciliación, e todos os outros pesos da humanidade que nos tiran encima, pois é máis difícil de aguantar. E a veces tamén é máis difícil que nos lo chegamos a creer ou ter o empoderamento necesario para estar. E ou somos expulsadas tamén moitas veces pola violencia política, que me quero falar deso porque se fala pouco, e non falo da violencia política solo en partidos políticos, senón tamén no activismo. As mulleres que damos a cara en primeira liña somos diana de ataques. Incluso a veces por parte de outras compañeiras, pero pola sociedade patriarcal en xeral. Sempre se nos exixe máis. Sempre temos que ser as máis todo. Eso non hai corpo nin cabeza que o aguante. É moi difícil poder estar á altura, e acabo. Entonces, bueno, grandes retos. Gracias pola honestidade tamén, as dúas. Bueno, imos falar do seguinte bloque, que é a violencia machista. Este é un bloque moi duro de abordar. Dentro del imos tocar un par de puntos. O primeiro é o pacto de Estado. Falábamos antes das ferramentas que habilitan os poderes públicos para avanzar nestas áreas, nestes desafíos que tiñamos por diante. E o pacto de Estado é unha delas, é un dos mecanismos institucionais. Xa sei que antes empezaches ti, pero xa que ti estiveche na comisión na que se elaborou, se aprobou o Pacto de Estado, vouche pedir que nos expliques en que consiste o Pacto de Estado, cal é o obxectivo, a dotación e que tipo de medidas se pretenden implementar a través bueno, pois desta dotación económica. Pois a verdade é que a denominación Pacto de Estado, sabedes que legislativamente non implica nada, é dicir, nin é unha lei, nin é un conxunto de leis, non é nada así é un pacto de carácter político que se desenvolve no Congreso dos Deputados no ano 2000, comeza en 2016, se aprueba no 2017, e que foi unha proposta que fixo Mariano Rajoy no seu discurso de investidura, é dicir, intentar retirar do debate político a cuestión da violencia de xénero, porque é o suficientemente importante e o suficientemente necesario que quede fora de todo o debate, de ese debate político que temos no día a día, pois que moitas veces pois o que fai é deteriorar sin necesidade determinadas cousas nas que existe un amplo marxe de consenso e, polo tanto, se debe traballar sobre ese consenso e non sobre o disenso. Entón, a partir dese momento, non sei se sou eu que estou facendo algo raro ou... Vale, pois parece que xa se solventou, non? Bueno, empezamos a traballar en unha subcomisión na que estaban todas os grupos parlamentarios representados naquel momento e fixemos un análise pormenorizada a través da participación de moitas persoas expertas que viñeron a contarnos o que estaba a pasar ca lei que se aprobara no 2004, cos desenvolvementos que se fixeron despois da lei de violencia de xénero e todo o que se tiña percorrido ata ese momento, o que había que mudar porque non funcionaba e a onde deberíamos ir aspirando, porque xa pasara un tempo e podíamos ir establecendo novas metas. Bueno, como digo, viñeron moitas persoas expertas, algunha delas está aquí aí á esquerda, Ana, que foi unha das persoas que veu a contar o que ela veía que se podía mellorar nun ámbito concreto, e existía ademais un problema, digo un problema porque por unha banda era un reto enorme, pero tamén convertiuse nun problema, que era que no ano 2014, como dixo moi ben Tuxa na súa estupenda intervención anterior, pois o Estado español ratificara o Convenio de Estambul. O Convenio de Estambul establece unha nova definición de violencia contra as mulleres que non era a que estaba na lei de 2004, e eso foi un primeiro escollo complexo, porque cando ti tes un marco normativo, un marco legal e de repente te metes directamente noutro distinto, tes que adecuar o teu marco ás novas, aos novos obxectivos. Eso aínda hoxe está sen resolver. E foi bueno, pois, consecuencia de moitos dos problemas que tivemos a partir da data de sinatura do Pacto de Estado. Entón, ampliouse o concepto da lei de violencia de xénero que establecía que a violencia de xénero era exercida no seo da parella, por falar de xeito telegráfico e entendernos todas, que creo que é perfectamente posible, establecía outro tipo de marco e había que dotar de instrumentos a esas outras formas de violencia que, aínda que estaban recollidas no noso ordenamento xurídico, non estaban recollidas do mesmo xeito que a violencia de xénero, a que se lle dera unha prioridade especial cunha lei orgánica que se chamou naquel momento integral, porque afectaba moitísimos aspectos, non? De a educación, a prevención bueno, tú xa fixo tamén un pequeno relatorio sobre todas as medidas que se incorporaban. É certo que en 2015 se fixeran modificacións ao Código Penal para introducir novas formas de violencia que o Convenio de Estambul establecía, pero ahora tratábase de dotalas de outras medidas distintas en materia de prevención, en materia de sensibilización, en materia, por exemplo, de estudo e estadística que estaban aínda sin atender. E cunha serie moi importante de medidas, bueno, houbo diferentes números e isto tamén causou unha certa complicación porque había un informe do Congreso, un informe do Senado, o Ministerio recolleu todo ese acordo, o colocou, digamos, en forma material de medidas concretas, estableceu un número e decidiu desde o Ministerio a quen lle correspondía, dentro das diferentes instancias administrativas, levar a cabo todo o que o Pacto de Estado establecía. Revisión de moitas cousas e posta a punto de outras. Establecéronse polo Goberno 1.000 millóns de euros de dotación para ese Pacto de Estado a razón de 200 por ano, porque eran 5 anos de vixencia para poñer en marcha todo eso, e este ano pasado e o principio deste 2025 tocou revisar, avaliar e modernizar todo aquelo que se considerou que non estaba funcionando ben ou que había que engadir, porque isto, como sabemos, é un continuum e, bueno, pois, sufre moitísimas modificacións e é necesario estar continuamente pendente de onde veñen os perigos e cales son os problemas que estamos a enfrontar en cada momento. O orzamento, e con isto xa remato, subiu a 1.500 millóns de euros e teño que facer unha pequena referencia, estou deixando, digamos, a parte política, o rifirrafe político fora, porque creo que non é tampouco o foro para falar deso, pero sí teño que decir unha cousa, porque sería inxusto, penso, non mencionala. Tivemos todos os problemas posibles para facer unha avaliación real do Pacto de Estado e das medidas desenvolvidas desde a Administración Xeral e, sobre todo, desde o Goberno Central, polo Ministerio de Podemos, polo Ministerio de Irene Montero e da súa secretaria de Estado. Por qué? Pois porque elas, ao final, no momento de asinar o pacto e de votalo, botáronse atrás e non o asumiron. Dixeron naquel momento que era porque non chegaba a cubrir todo aquelo que elas querían que estivera naquel pacto. Bueno, ben, pode ser eso. Tamén houbo cousas que nós presentamos e que non se incorporaron. O que se priorizou, evidentemente, foi o acordo. Cando estábamos de acordo nunha medida despois de traballala, incluíase nun documento. O que non se chegaba a un acordo se deixaba de lado. E, pola súa conta, estableceron un plan diferente para traballar na eliminación das violencias machistas comenzaron xa incluso por evitar, non, a denominación que lle déramos ao Pacto de Estado contra a violencia de xénero, por entender que foi unha denominación que costou moitísimo tempo incorporar ao noso ordenamento e incluso á nosa linguaxe política, e de repente elas chegaron e dixeron no, esto no, ahora vamos a cambiar por outra cousa que nos gusta a nós máis, non? E bueno, pois foi unha avaliación moi difícil, teño que decir que a avaliación realmente está feita solo a medias. Os cartos se perderon. Esto non lo digo eu, o dixo Ángela Rodríguez Pam nunhas xornadas de feminismo un pouco antes de que comenzaran os traballos de actualización do Pacto de Estado. E bueno, pois, digamos que traballamos máis no que foron as propostas presentadas polas persoas que viñeron a comparecer e que nos abriron os ollos a determinadas dificultades, e non tanto na avaliación institucional desde o Ministerio, que tiña que impulsar todo o traballo do pacto. Bueno, sin saír deste punto, vouvos pedir unha opinión e tamén quizáis unha proposta. Hai un tema que nos preocupa moito desde o activismo feminista. Custou moito, de algún xeito, identificar ese tipo de violencia específica e esa identificación nos ten que levar ao desarrollo, ao plantexamento dunhas medidas eficaces para poder combatilas, desde a formación hasta, bueno, pois unha dotación de recursos, de axudas e demais, non? Entón, unha cousa que nos preocupa moito é o seguimento destes fondos. Claro, eu entendo que estes investimentos fanse desde distintas administracións, vai escalando, pero vouvos amosar uns exemplos, e son concellos todos, pero aquí teño que dicir que non hai unha distinción política. Este tipo de cousas está pasando en todos os concellos. Entón, por exemplo, pois temos fondos que se dedican á personalización de abanicos ou a unha formación de sexualidade, actividades de baile e música, andainas, hai un montón de andainas que se organizan. Bueno, esta cóllenos de cerca. Unha cea para mulleres e Planeta LGBTBIQ, diversidade sexual, contacontos de diversidade sexual. Digo que nos colle cerca, non había ningún ánimo de enfadarme con ninguén ni de enfrentarme con ninguén, pero bueno, deste concello. Entón, claro, eu non sei si o problema é non creo que sexa unha cuestión ideolóxica, porque afecta a todos os partidos. Pode ser unha infravaloración dos fondos, pode ser unha falta de formación do persoal técnico. Cal é o problema? Cal é a solución? Hai algunha previsión para controlar estes fondos e que se dirixan realmente con programas válidos e efectivos para combatir un problema que parece que vai escalando? Entón, se vos parece, sí. Silvia. Bueno, é que precisamente, bueno, gústame que se saque o tema, a nós tamén é unha cousa que nos preocupa enormemente, é un tema que temos abordado internamente en numerosas ocasións, porque cada vez que calquera de nós ve un cartel destas características, pois ardemos co xenio, loxicamente. Eu creo que é unha mezcla de varios factores, pero creo que un deles empeza polo que significa saber realmente o que son políticas de igualdad. Ou a todas lle viría ben escoitar a charla de Ana de Miguel, que é feminismo. É dicir, porque todas nos encontramos seguramente con xente que cree que é feminista, incluso por moda, ou ten a boa intención de selo, pero que non sabe o que significa exactamente. Pois que as políticas pasa o mesmo. Tanto no ámbito político como no técnico, eu creo que hai carencias formativas importantes en materia de igualdade, porque pasa unha cousa, que, bueno, a non ser as que seades arquitectas, creo que a maioría das aquí presentes non nos metemos a lo loco a falar de urbanismo, non? Pero de feminismo e de igualdad fala todo o mundo. Como falar non ten cancelas, pero, home, a ver, quero dicir que parece que calquera se pode adicar ao tema, porque son las cosas de las mujeres, que es un tema menor. Vale? Entón, aí empeza o gran problema, cando non se lle dá a entidade que lle corresponde á materia que abordas. Despois, estamos sufrindo dende o feminismo un entrismo de outros colectivos que fan que, bueno, en parte, sin querer, incluso contribuímos. As feministas, porque lle demos a man a colectivos desfavorecidos sempre, porque nós non colectivo, mitad do mundo tamén estábamos, e como somos solidarias e empáticas, pois contribuímos a que ahora parezca que todo é un remexido, que todo es lo mismo. E no. Eso por un lado. Despois, es Marta, que está nesa comisión, pois afondará máis seguramente na problemática, pero, é dicir, son moitos os fondos, que sea parte boa, pero, claro, é dicir, van de arriba para baixo, como decías ti, en cascada, comunidades autónomas, concellos, imagínate, solo en Galicia somos 313 concellos, é complexo controlalo todo, pero é unha cuestión que me consta que cada vez o Ministerio ten máis presente, elaborouse incluso unha guía de a que se podían destinar os fondos, con bastante nivel de detalle, estase aumentando a fiscalización de en que se gastan eses fondos na medida do posible. Digo na medida do posible porque é dicir, o Ministerio ten o personal que ten e chega onde chega a veces, pero as denuncias ciudadanas tamén son importantísimas neste tema, porque calquera de nós que se entera e dá traslado pola vía que se poida, que canles ahora de comunicación hai co goberno, non? Pois actúase este a de Cerdedo Cotobade, sin ir máis lonxe, porque dese acórdome concretamente, paralizouse, fiscalizouse. Vale? É porque as feministas que estamos dentro e fora da política avisamos. A veces, bueno, non é suficiente, pero a guía fíxose, está distribuída, está, bueno, eu non son quen ao mellor para dicilo, pero creo que pode axudar a quen ten ausencia de coñecemento a saber en que pode gastar os cartos, porque, a ver, que co mellor das intencións, porque fai 30 anos, ao mellor, este tipo de actuacións, e non as víamos tan mal, algunhas delas, voume explicar, porque eran tan poucos os espazos de encontros pa mulleres que con crear un espazo de encontro para mulleres, que pode ser unha andaina, pode ser un taller de manualidades, pois, sí, bueno, claro, xa era algo bo. Pero, bueno, 20 anos despois, eu creo que ahora eso ya no. Que, bueno, que está moi ben e que fagan desde festejos, pois, baile pa señoras, macramé ou señoras e señores, o que queiran, pero, é dicir, a violencia de xénero, a violencia, todas as formas de violencia machista é algo suficientemente grave como para que os fondos se teñan que destinar a eso. É obvio que acabar coa violencia machista pasa pola consecución de igualdade, pola sensibilización e pola formación dos profesionais e pola educación. É a única forma na que a longo prazo se vai acabar coa violencia machista. Entonces, pois hai moitas formas de gastar os cartos, o merchandising é moi bonito e a visibilización é importante, pero ten que haber algo detrás diso, ten que haber un pouso. Sí, solamente por engadir un pequeno dato. Eu hai 2 anos estaba aquí, eu vivo aquí perto de Teo, en Brión, e estaba escoitando a radio e escoitei un anuncio dunha festa en agosto dun concello, non vou a decir cal. E entón decían, orquesta, Panorama, París, non sei que e tal, teremos foliada de non sei que, bailes, bueno, todas as cousas que teñen as festas, degustación de tal e cual, e verbena, e teremos un punto violeta. Eso incluído detrás das verbenas, non? Teremos un punto violeta. E ao final do anuncio decían, coa colaboración do Ministerio de Igualdade cos fondos do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. E eu lembro que quedei sorprendida porque dixen, pero estarán pagando as festas cos fondos do Ministerio? É dicir, non a festa, sino a publicidade da festa. Porque decíase ao final, como se di, por exemplo, con apoio del Fondo Social Europeo. En calquera carretera que ves por aí e tal, ten un cartel, o Fondo Social Europeo, o Fondos FEDER, non? Pois isto era igual. E entón dixen eu, están aproveitando os fondos do Ministerio de Igualdade, os fondos do Pacto de Estado, para anunciar pola radio que teñen esta festa. E claro, como non hai posibilidade de unir unha cousa ca outra, pois engaden o do punto violeta ao final. Claro, isto provocou unha certa preocupación e dimos un aviso, empezamos a buscar información. Afortunadamente, houbo redes de asociacións de mulleres que aportaron toda a información, é dicir, a pediron, a organizaron e non sei, supoño que o teredes visto, que hai incluso un mapa interactivo feito no que están indicados os puntos donde se fixo un mal uso por parte dos concellos dos fondos do Pacto de Estado. Esto, evidentemente, era unha das nosas prioridades no momento en que empezamos a facer a avaliación, porque isto non pode ser. É dicir, temos cousas moi importantes entre mans e non pode ser que co que costou arrincar eses fondos despois se boten a perder cando chega o momento de que se acceda a eles desde toda a base. Bueno, pois creo que o Ministerio púxose con outras persoas ao fronto a controlar todo isto e agora mesmo existen non solamente esa guía, sino a vontade de reforzar todos os mecanismos de avaliación durante e despois da utilización e da execución das actuacións que se plantexan, non? Pois agora, se vos parece, imos tocar a segunda parte deste bloque que para min personalmente é moi dura, moi preocupante. Estamos acoplando aquí, a ver si esto, pois teño aquí, era para ter un reloxo cerca, porque agora xa case ninguén usa o reloxo de, bueno, case eu non o uso. Bueno, imos falar do machismo e da mocidade. Isto é como conducir e beber, é dicir, é un binomio perigoso. Vamos falar de dous fenómenos simultáneos e moi preocupantes dentro desta franxa de idade. Falamos de adolescentes, mozos e mozas moi xóvenes. Por exemplo, isto é un informe da Fundación FAD Xuventude que di que un de cada catro homes xóvenes considera que a violencia machista non existe ou é un invento ideolóxico. Incluso lía outro día un artigo que dicían que unha porcentaxe abrumadora de homes, incluso de algunhas mulleres, consideraban que foramos xa demasiado lonxe coa igualdade. É como que ya os habéis pasado. Que hai máis aló da igualdade? Quero dicir, é graduable, é moita igualdade, hai igualdade de máis ou hai igualdade é igualdade? Bueno, o mesmo informe tamén di que hai unha tendencia de incremento de planteamientos reaccionarios ante a igualdade de xénero, especialmente marcada neles, nos mozos. Vouvos poñer agora un pequeno vídeo, nada, un minutiño, dunha entrevista que fixo na rúa, entre outras temáticas, unha youtuber que se chama Paula Thier. Podedes ver algunhas cousas delas que son interesantes. A ver si non a Si una persona es feminista, en plan de tú eres capaz y capataz de decir una mujer igual que un hombre y puede hacer lo que quiera. Yo no tengo que darle una ayudita a esta mujer por ser mujer, porque pienso que es una discapacitada, pero una mujer no es una discapacitada, tú no tienes que ayudarle nada. Es que la estás Ella tratando vale por sí misma. como menos. ¿Qué pasa? Que ahora da dinerito, la ayuda, hace como que estamos ayudando a las mujeres a gastarse 20.000 millones de euros en el Claro, y ministro de eso ahora Igualdad. es De hecho, han maravilloso. aumentado los casos de violencia por parte de hombres hacia mujeres en los últimos años, que han puesto las leyes por violencia de género. Es ridículo, a mí me parece Es que es ridículo. patético. Y bueno, ya entraremos ahí en lo que de este. Ahora es que una mujer puede hacer lo que le dé la gana en España. En plan de, es que es ridículo. A mí personalmente me parece Me toca la polla un poco, Es que sí, pero si ahora una mujer coge y una mujer que va por allí y dice, ay, pues este chaval me ha hecho tal, pues tú te la tienes que creer. ¿Por qué? Porque es mujer. Vou seguir coas diapos que teño, que... Ui. Non me vai pa diante isto. Ahora sí, vale. Falan deste fenómeno que viña comentando, ultraderecha y antifeminismo, por qué esa alianza seduce a tantos jóvenes? Que di aquí, presentan el feminismo como una ideología innecesaria o incluso dañina, especialmente para quienes viven con frustración, viven su frustración vital como pérdida de estatus. El feminismo sería un, e vou quedar con esta palabra, privilegio, Más que una herramienta de justicia social. Este discurso cala en sectores juveniles que experimentan precariedad, incertidumbre e inseguridad. En España, Vox se ha convertido en uno de los partidos preferidos entre los menores de 25 años. Uno de cada cuatro votaría por esta formación. Para acabar, bueno, esta é a Fundación ANAR a que ofreceu estes datos, e agora vou falar do segundo fenómeno. Aquel estaba á ultradereita, este é un fenómeno que está á esquerda. Falábamos de privilexio, recordades? Entendedes a importancia do binomio opresión-privilexio? Neso susténtase precisamente a loita contra a desigualdade, contra a violencia. É necesario identificar ao opresor e ao oprimido, neste caso, non? Entón, estáse deturpando esa idea de privilexio, ese binomio, e de algún xeito, cando lle das a volta, isto ten unhas consecuencias. Pois estes son algúns mensaxes que están nas redes sociais. O primeiro di, las mujeres cis como somos privilegiadas en relación a las mujeres trans. Eres mujer cis, ok, privilegio cis. Cis e mujer son dos cosas distintas y sí, viene con privilegios. Esta é unha muller que di, ser cis y hetero es considerado como privilegio porque no somos oprimidas sistemáticamente como las personas que pertenecen a la comunidad LGTBI. Privilegio cis es cuando tú como mujer cis eres percibida como normal. Las mujeres cis tienen privilegios. Entón, é unha franxa de idade, vemos dúas posicións teóricamente, políticamente distintas, pero nos dous casos estamos falando de privilexio e nunha franxa de idade na que dimos antes os datos de incremento de violencia machista, de non identificación da violencia machista entre as propias vítimas e de aumento de violencia sexual. Entón, quero que me digades como vedes, si tedes identificado este problema e si hai unhas medidas pensadas, de que carácter se vai a... Quero dicir, pensades que ten algo que ver coa formación ou coa falta dela, si hai algo pensado, é dicir, que se vai facer? Porque este é o futuro, eles son os que veñen. Entón, realmente ahora é onde se está concentrando a franxa de maior perigosidade para as mulleres, esta franxa de idade. Que previsións hai? Intervide na orde en que consideredes. Para decir que efectivamente, a ver se me coloco isto mellor, que efectivamente no pacto falouse moito de xente nova, do aumento das cifras correspondentes á violencia de xénero entre a poboación máis nova, da negación existente da violencia e todo aquilo que se recolle aquí de xeito un pouco anecdótico, pero que é unha realidade, non? A preocupación é moita porque temos visto que as cifras relativas ao aumento de violencia de xénero entre a poboación máis nova, é dicir, menores de 18 anos, é unha evidencia real en prácticamente todas as estatísticas que manexamos. E hoxe mesmo, antes de vir aquí, viña lendo un artigo de un estudio de Funcas que fala da brecha ideolóxica na xente máis nova, non da xente nova. E di, eles cada vez máis de dereitas e elas cada vez máis de esquerdas. Entón, é un artigo que creo que si o podedes ver porque está hoxe nos xornais, é moi interesante porque vai desgranando realmente esta diverxencia que parece que existe, mentre que as mulleres son cada vez máis conscientes desde moi novas dos seus dereitos e do seu empoderamento como seres humanos, eles parece que rexeitan esa vontade delas de estar absolutamente plantadas na defensa dos seus dereitos, porque posiblemente ven que hai un retroceso para eles dun espazo que antes de xeito natural ocupaban, non? Esto ten o seu reflexo, evidentemente, na violencia de xénero, pero tamén en todo o resto das cuestións, como, por exemplo, pode ser pois eso, o vencellamento a determinadas organizacións políticas e, sobre todo, que creo que é un espello deformado, pero é un espello que non podemos esquecer, as redes sociais. As redes sociais deforman, axigantando prácticamente todo. o que podemos ver a modo de laboratorio, non? A modo de realmente o que está unha imaxe real do que está pasando. E evidentemente as formas de control que existen a partir do desenvolvemento de todas as redes sociais en materia, por exemplo, de violencia ou de control, é enorme, tanta que dificilmente desde os poderes públicos establecidos cun modelo de sociedade diferente a de hai poucos anos, se pode realmente chegar a albiscar que é o que está pasando neste momento, porque non temos esa capacidade de visualización do que está pasando nas redes sociais. Entón, a mí sí que me parece que é unha cuestión que temos que ter moi clara e que hai que traballar a todos os niveis. E quería decir unha última cousa que, de algunha maneira, tamén se vencella á segunda cuestión que mencionou Tuxa, que é o tema de todas estas mensaxes sobre si somos privilexiadas frente a outros colectivos e as mulleres están nunha posición na que non existe a desigualdade e, sin embargo, a desigualdade é para as mulleres trans, todo isto. Eu teño que decir que o Ministerio de Igualdade, e lamento ter que mencionar ao Ministerio, pero é que realmente creo que ten moito que ver co que pasou nestes últimos anos en canto á radicalización de determinadas posicións, vive unha situación de descrédito absoluta nestes últimos anos. É dicir, desde o Ministerio de Igualdade se fixeron tal cantidade de, por ser, de estupideces, con perdón, de ridiculeces, creo que era o que decía Ana neste momento, de tonterías que a calquera con unha mínima formación pode entender o que hai detrás e pode incluso decir, bueno, porque elas, as que estaban no ministerio ata hai pouco, pois pretendían esto, esto, e entender como mínimo o traxecto, digamos, intelectual que existía entre o que elas pensaban e o que plantexaban. Eso, para a maioría da poboación e sobre todo para a xente máis nova, esa racionalización do pensamento e da actuación non existe, non se dá. Polo tanto, que é o que pensa a maioría da xente do Ministerio de Igualdade e das políticas que se desenvolven desde o Ministerio de Igualdade? Pois o que hai, o que houbo. Cando chegou a actual ministra e o Partido Socialista se puxo ao frente do Ministerio, nós pensamos que as cousas volverían á normalidade, pero o certo é que o dano feito foi suficientemente intenso como para que non se solucione en pouco tempo. E o deixo aí, si vos parece. Bueno, certo é que eu creo, claro, que isto deriva de que a caverna se revolve, hai un movimento reaccionario frente aos avances do feminismo, encima, como foi tan visible o do 2008, pois eso fixo que se puxeran as pilas. Eu creo que para eles, para o patriarcado foi para quen xa había demasiada igualdade, non? Entón, las dejamos un poquito, pero ya se están pasando. Entonces, é certo que en ambos flancos, tanto na extrema esquerda como na extrema dereita, desde eses flancos se perxudicou notablemente a loita feminista. Penso que se lle está animando a que pensen efectivamente eses rapaces novos que perden privilexios. E bueno, é certo, pero é que para que todos teñamos igualdade de oportunidades no acceso a todo, <laughs> alguén ten que perder privilexios. É dicir, entón, pois, para iso é fundamental unha educación tanto nos fogares como nos colexios donde te fagan ver que iso é o que é a xustiza social, que para que haxa xustiza social non pode haber privilexiados. No relativo ao do Ministerio de Igualdade,. Eu teño a esperanza de que, desde que se volviu a impoñer o raciocinio no Ministerio, se vaia recuperando pouco a pouco a credibilidade. Tamén comparto que é que non sei cal dos dous danos foi maiores, porque por un lado está o do negacionismo do machismo e da violencia machista por parte de Vox, que tamén está alentado porque no momento en que se lle tende a man ou se normaliza o que eles defenden, pactando con eles, tamén se lle dá categoría ao que din, ou dicir, antes é que había cuestións nos últimos anos, gracias aos avances, que aínda que as pensaran algunhas persoas que estaban en política ou fora delas, non se atrevían a dicilas en alto. E ahora sí. Entonces, non se pode blanquear o negacionismo da violencia machista, normalizando. Eso por un lado. Por outro lado, é certo que eu comparto, bueno, me dan prendas en dicilo, creo que cando estuvo Podemos ao frente do Ministerio de Igualdade, se fixeron políticas un tanto frívolas, carentes de sustento, e que nos fixo un dano enorme porque precisamente as mulleres que estuveron ao frente de responsabilidades políticas en materia de igualdade desde que empezaron as leyes de 2003, 2007, 2004, tal, é dicir, eran tan serias e tan rigurosas que darlle a categoría a que chegaron as políticas de igualdade foi porque houbo moitas mulleres con gran categoría tamén e con gran intelixencia que contribuíron a darlle ese peso, esa importancia e ese respeto por parte da poboación en xeral. O dano foi enorme, eu espero que se vaia recuperando ese desprestixio. E despois, a mocidade, é que eu creo que non hai máis que unha vía, que é a educación, é a sensibilización, a educación dentro e fora. É dicir, pero é que últimamente nos colexios estase incidindo máis na educación, ou eso é o que eu vexo, na educación na diversidade, vamos a decir, que na igualdade. E parecéndome estupendo, vale, todas as loitas, todas as reivindicacións e todas as necesidades de sensibilización hacia as problemáticas das persoas, pois, de diferentes colectivos, nós somos a mitade do mundo. É dicir, é unha cousa non pode quitar a outra, pero cada cual ten que ter o seu espazo e o seu peso. E nos fogares igual. E despois non se pode blanquear políticamente un discurso negacionista. Non se pode blanquear. Porque se algo ten de bo o Pacto de Estado, volvendo alí, é a alianza das dúas forzas políticas maioritarias deste país e o acordo no que é realmente importante. E iso é o que debe ser. máis alá de coyunturas circunstanciales, políticas e convenientes de cada momento. Moitas grazas. Imos xustiñas de tempo. Quédannos dous bloques importantes, a ver se somos capaces de abordalas dun xeito máis concreto. O seguinte, este é un bloque importante e intenso. Tamén está subdividido en dúas partes. Abolición, regulación ou prohibición. Neste caso, imos falar da prostitución. Claro, existen tres modelos de abordaxe fundamentais para abordar este tema. Entón, o primeiro, o da abolición, que é o modelo nórdico, que chaman o de Suecia, Francia, Noruega e Irlanda, penaliza a proxenetas, pero tamén aos puteiros, aos consumidores de prostitución, e considera a muller en situación de prostitución unha vítima, o que implica unha dotación de recursos, de axudas. A regulación, que é o modelo de Alemaña, Holanda ou Luxemburgo, despenaliza a proxenetas e non penaliza aos puteiros. E as mulleres en situación de prostitución son consideradas traballadoras sexuais. E logo, finalmente, o modelo da prohibición, E aquí existen distintas categorías, segundo o grau de penalización. Por exemplo, o caso de Rusia ou Bulgaria, onde se penaliza ás mulleres en situación de prostitución e aos proxenetas, pero non aos puteiros. E o da Albania, Bielorrusia ou Finlandia, que penaliza aos tres. Quero traer aquí, por si algunha non o coñece, o artigo primeiro, é o artigo primeiro? Sí, o artigo primeiro da Lei 1095, bueno, non é o artigo primeiro, esta é a primeira parte do artigo, o artigo do Código Penal, onde 187. Está claro quen é a experta, non? Claro, este é o primeiro punto do artigo 187. Vale, pois no artigo 187 di que o que empleando violencia, intimidación ou engaño ou abusando dunha situación de superioridade ou de necesidade e vulnerabilidade da vítima determina a unha persoa maior de idade a exercer ou a manterse na prostitución, e tamén aqueles que se lucren explotando a prostitución dunha persoa. É dicir, o noso Código Penal penaliza a explotación, supoño que en distintos ámbitos e tamén neste ámbito, a explotación. Pero o certo é que mantén unha situación alegal con respecto á abordaxe real da prostitución. Non di nada dos consumidores, non di nada a famosa terceira locativa que penaliza tamén, penalizaría a aqueles propietarios de espazos que se lucran desta mesma actividade. É dicir, non hai unha situación de penalización agora mesmo. Entón, estamos ante unha situación de certa alegalidade e recordamos o dato do Ministerio, precisamente, que di que máis do 80% das mulleres en situación de prostitución están en risco de trata. É dicir, que estamos falando de mulleres vítimas e vulnerables. Non obstante, aí está a situación pois, de ambigüedade. Cal debe ser a solución? Cal das tres fórmulas e por qué? A posición do Partido Socialista é sobradamente coñecida. Reiteradamente renovamos o noso compromiso, ademais nos últimos dos congresos que tuvemos, co abolicionismo da prostitución. Incluso levamos, creo que en dúas ocasións, proposicións de lei ao Congreso dos Deputados para abolir a prostitución. Somos un partido abolicionista, pero nós soas non podemos. É dicir, non temos a maioría necesaria para sacar para diante unha proposta abolicionista. Agora mesmo, pois, debido aos vergonzosos casos de puteiros do noso partido, pois as mulleres do partido volvemos a facer presión para que se volva a intentar, pero é certo que se no compromiso de algunha outra forza política ca que sumemos a maioría necesaria non é posible. Creo, sinceramente, que para conseguilo tamén é importante que haxa unha maior presión social, porque así algúns partidos políticos, digamos, que non lle quedaría máis opción ou que os forzaría un pouco a comprometerse con ese abolicionismo. A min, como persoa que está en política, dáme vergonza que a estas alturas siga sendo alegal a prostitución, que creo que era un de cada catro homes, non? Tiña, en España ten dito ter ido feito uso da prostitución. Tamén nos chaman o burdel de Europa. É dicir, tantas cousas que é dicir, é que parece, é inconcebible que a estas alturas tan siquiera se plantea a posibilidad de que se compre a unha persona por horas para usala, tanto nos ventres de aluguer, do que falaremos, como na prostitución, calquera forma, é que ese nivel de cosificación. que só é comparable ca esclavitude, que hoxe siga pasando e que non haxa unanimidade de todos os... Bueno, a Vox, digamos que xa os vou deixar a un lado, non? Porque, bueno, porque para eles as mulleres está claro que somos. Pero que non haxa unanimidade do resto do arco parlamentario en que eso non é un traballo, porque é algo tan simple, eu confésovos que sempre que teño oportunidade invito a reflexión a todo, bueno, especialmente aos compañeiros homes, é dicir que a priori están convencidos, pero nunca está de máis recordalo, non? É dicir, se isto fora un traballo, é dicir, a ti e a túa filla pequena de 6 anos, ah, papá, de maior quero ser puta. Eses partidos políticos que ademais se van da dalí desde a liberdade, é dicir, putas que en las otras, ¿no? Las hijas de los otros e as outras en xeral, porque eu, desde o meu estatus, esa superioridade, e sabemos que as mulleres que están en situación de prostitución, como ben dixo a gran Ana de Miguel, o libre consentimiento é un mito. É dicir, como que non son libres, que son as vulnerables do mundo por unha ou outra causa. É dicir, penso que é urxente que cada unha, desde a sú mini esfera, esteamos como un martillo pilón, contribuindo a crear o ambiente social necesario para que os partidos políticos que aínda non se decidiron a acabar con esta escravitude se comprometan dunha vez por todas, porque é vergonzoso e imos máis que tarde. Bueno, a min gústame moito que tú xa teña traído exactamente ese artigo do Código Penal, porque realmente foi posiblemente o episodio, a transformación, a modificación dese artigo foi o episodio que eu vivín no Congreso dos Diputados máis incrible, donde estivemos casi a punto, a piques de conseguilo, e ao final non se conseguiu. E calquera podería pensar, claro, los del PP, los de Vox, tal. No, no, pero digo que calquera podería pensar, bueno, los del PP, xa sabemos, os do Vox peor, tal, bueno, non foron eles. O acordo entre o PP e o PSOE para modificar ese artigo estaba redactado, acordado, o Ministerio, o grupo parlamentario, o Ministerio, me refiro ao Ministerio de Xustiza do goberno socialista, chegaron Bloque Nacionalista Galego, Partido Nacionalista Vasco, Podemos, por suposto, quen máis de todo o arco nacionalista que me queda? Esquerra Republicana, por suposto, Esquerra o máis vociferante. E Junts per Cat, e dixeron que non era Junts per Cat aínda, bueno, había tamén PDeCAT, era nese momento. Todo o tema deste artigo vén da lei do sí é sí. A lei do sí é sí elaborouse, como sabedes, e dou lugar ao lío tan enorme que aínda estamos vivindo, que montou coa modificación das sentencias e modificación das penas, se fixo enteramente desde o Ministerio de Igualdade sin falar en ningún momento de prostitución. Entón, o partido mayoritario da coalición, o Partido Socialista, decía: non é posible que saia deste Parlamento unha lei que fala da liberdade sexual e polo tanto, da violencia sexual, e non teña nin a mínima referencia á prostitución. Por qué? Porque Podemos o vetaba. Podemos non tiña unha idea definida sobre o que pretendía, falaban de autoxestión de cooperativas de traballo sexual, que eso evidentemente sería perfectamente posible e ademais non solamente posible, senón desexable, e polo tanto non quería saber nada deste tema. Pero existía unha maioría natural nesta materia, que era, como mínimo, conseguir penalizar o proxenetismo, que calquera diría que nesa redacción que temos na pantalla está. Penado no noso Código Penal, pero non é certo, porque a xurisprudencia e, sobre todo, a interpretación que lle dá o Tribunal Supremo di que hai que conseguir demostrar a explotación. E como se consigue demostrar a explotación? Pois como a explotación é un concepto eminentemente laboral, tráense do dereito do traballo aquelas condicións que se consideran que son de explotación en outros ámbitos de traballo, cando a actividade prostituidora xa é unha explotación en sí mesma, non hai necesidade de aportar ningunha outra cousa. Entón, a Asociación de Mulleres Xuizas veu ao Congreso a decirnos, coa súa convicción, de que retirando a palabra explotación do párrafo 2 do punto 1, era suficiente para que caera todo o que está pasando agora mesmo, que é a necesidade de que se probe a situación de explotación, que pode ser pois o número de horas traballadas, en fin, as condicións inhumanas, vejantes, hai un montón de referencias aí no mesmo artigo. Que pasou? Que cando se presentou a enmenda firmada polo Partido Popular e o Partido Socialista, o resto de grupos, encabezados por Sumar, decidiron que si se introducía esa enmienda no texto da lei do sí é sí, retiraban o voto positivo, o voto afirmativo á lei enteira, que ao mellor tería sido unha boa cousa, porque nos teríamos evitado o que pasou despois cos violadores que saíron á calle e aqueles que veron reducidas as súas condenas. Eu era ponente desta lei e fun a única no debate, tanto en pleno como en comisión, que avisou do que os informes decían sobre esta lei. Os informes dos expertos decían que íbase producir esa saída do cárcere dos violadores. E eu o único que fixen foi ler os informes e dicilo publicamente. Eles negárono todo o tempo. Bueno, estoume saindo do tema, o importante é que aí estivemos a piques de conseguir un acordo que, como mínimo, solventara a cuestión do proxenetismo para permitir, a lo menos, que aqueles que se lucran da prostitución allea teñan un reproche penal. Pero é que nin eso conseguimos. E eso non se debeu nin ao PP nin a Vox. Debeuse a todos estos que acabo de mencionar anteriormente. Que fixo o Partido Socialista cando se puxeron nesta situación e dixeron que non votaban a lei? Retirou a emenda. Retirou a emenda e volveu a presentala no Congreso como unha proposición de lei. Pero introduciu un factor novo dentro desa proposición de lei que non estaba consensuado co Partido Popular, que era o tema das multas ou do reproche penal tamén para os puteros, para os consumidores de prostitución. Nun momento no que a polarización no Congreso é brutal, como sabe toda a poboación, e nun momento no que se consigue que esa proposición de lei nova que recolle esa modificación do 178, que non se consensuou co PP, pero o PP vota para que siga adiante, é dicir, nunha proposición de lei hai un primeiro debate que se chama de toma en consideración e si eso se considera suficientemente importante porque ten un número de votos positivos, sigue adiante na tramitación. O PP vota a favor, pero a legislatura remata moi pouco tempo despois, cun anuncio de eleccións despois das eleccións autonómicas locais do 2023. Remato dicindo, en 2023, antes das eleccións, o PP prestou os votos, é dicir, votou a favor da modificación do Código Penal que devolvía o reproche penal dos violadores, das violacións, das anteriores agresións e abusos que agora son todos agresións, bueno, xa sabedes ese tema. Votou a favor deso, a pesar de que a situación naquel momento era moi complicada e non é doado dar os votos aos contrarios para sacar adiante unha medida. Esa se sacou, se volveu á situación anterior e a modificación deste artigo do Código Penal quedou pendente dunha nova volta para unha nova legislatura. Nesta legislatura atopámonos agora e eu, sinceramente, falei cas compañeiras socialistas e lles dixen: por favor, tede coidado co momento no que traedes esto á Cámara, porque non se pode pedir aos partidos da oposición o seu voto para determinadas cousas cando a situación está tan polarizada e te están insultando unha e outra vez na mesma sesión parlamentaria donde te piden o voto, non falan contigo previamente para pedirche o voto, é dicir, pensan que llo vas a dar gratis et amore, porque, bueno, os teus principios están por enriba de calquera cousa, e inda por riba, pois insultan e achacan todos os males a alguén que, bueno, pois está na oposición e, polo tanto, non pode ser o causante de moitos dos males dos que estamos vivindo agora, porque non ten a capacidade nin de solucionalos, nin de crear eses problemas. Perdón pola lonxitude na explicación, pero creo que é necesario. Quédannos dúas cousiñas que a mí me gustaría que abordáramos, pero estamos tan mal de tempo, estamos xa sobre o tempo, así que vos pediría moita, moita, moita brevidade no seguinte punto para que nos dea tempo tamén a tratar o outro. Así que, si podemos dedicarlle un minutiño máis ou menos ao seguinte, pois agradézovos. E seguimos coa abolición, regulación, prohibición. En este caso imos falar do alugueiro de ventres. Bueno, como sabedes, no ano 2006 aprobouse a Lei de Técnicas de Reproducción Humana Asistida que di, no seu artigo 10, que será nulo de pleno dereito o contrato no que se estipule este tipo de práctica. Tamén establece que a filiación dos fillos nacidos por xestación por sustitución será determinada polo parto. Ben. Logo empezamos coas instrucións, as famosas instrucións do rexistro e do notariado. A de 2010 recoñece que efectivamente, tal e como di a lei, a do 2006, é nulo de pleno dereito, esta práctica é nula. Non obstante, di, bueno, pero imos establecer un requisito para rexistrar aos nacidos mediante esta práctica noutros países onde sí se tolera. Bueno, esto foi moi contestado, moi polémico, e entón houbo unha revisión no 2019, e aquí sí xa é máis contundente, fala de grave vulneración dos dereitos dos menores e das nais xestantes. É dicir, vai in crescendo un pouquiño o recoñecemento de que esta práctica é lesiva e profundamente detestable e reprochable. E que sucede? Bueno, pois entón decimos, este momento vai desaparecer. Non, o que piden é un novo papel. Ademais da sentencia xudicial, piden que se inicie o correspondente expediente de inscripción de filiación, pero simplemente é unha traba administrativa, non cambiou nada. Recentemente houbo unha terceira revisión, a do 2025, e entón volven a recordar que a filiación dos fillos nacidos por xestación por sustitución será determinada polo parto. Tamén falan, aquí empezan a falar de denegación do recoñecemento dos efectos das sentencias estranxeiras. E dicimos, esta é a nosa, ahora sí. E incluso falan de que o Tribunal Supremo reitera que o contrato de xestación subrogada cosifica tanto a muller como ao menor. E dicimos, acabouse. Non. Hai un parágrafo aquí no medio que di que contempla a posibilidade do exercicio da acción de reclamación de paternidade por parte do pai biolóxico. Aquí fago dúas reflexións. Unha, unha porcentaxe altísima dos que acuden a esta práctica ilegal no noso país aportan material xenético, co cal tampouco estamos solucionando o problema, é dicir, que porcentaxe mínimo dos contratos nulos de pleno dereito afectarían con esta reflexión. E segundo, o material xenético deles recoñécese, pero delas non. Que pasa coa donante do óvulo? Porque a filiación sigue sendo por parto. Por parto. É dicir, o home si ten ese dereito de recoñecemento de paternidade, pero a nai que aportou, o sea, a donante de óvulos non ten ese recoñecemento. Entón, só quería facer unha reflexión sobre estes dous puntos. Entón,. Claro, isto nos leva a, bueno, cal é o clima social? Hai unha contestación por parte das forzas de seguridade do Estado. Pois o que vemos é que en realidade hai unha absoluta impunidade das axencias, a pesar de que en España está prohibido. Están nas vías principais das principais cidades, en locales moi visibles, é dicir, non é difícil dar con elas, saber onde se está facendo estas prácticas. Organizan congresos, organizan conferencias. E logo, claro, vemos que, por exemplo, o que se emite a través dos medios de comunicación é unha absoluta impunidade, incluso que é unha moda, que está ben. Toda esta xente acudiu a unha práctica que é ilegal no noso país, pero non hai unhas consecuencias e non parece que a curto prazo vai haber unha solución. Que previsións, por favor, dunha maneira moi, moi breve, moi, moi breve, para que podamos tocar o seguinte punto, que previsións, que se pode facer, que... Eu penso que ahora mesmo non hai nada no Congreso en relación con este tema. Enténdese que a legislación española é suficientemente clara en relación co que se pode facer aquí no noso país. Outra cousa, evidentemente, moi diferente é o que se pode facer noutros países onde non solamente está legalizado, senón que incluso está moi ben visto, como é o caso dos Estados Unidos, e, bueno, pois o lugar a onde as parellas ou persoas solas españolas iban con maior frecuencia, que era precisamente Ucrania, pois esa vía, como sabedes, pois, evidentemente quedou cortada no momento que comezou a guerra, e algunhas das familias españolas que estaban alá agardando por un bebé xestado desta maneira, pois quedaron aí nunha situación moi delicada. Nós, a verdade é que vimos a instrucción do Ministerio de Xustiza e nos pareceu que iba na liña correcta, é dicir, nós creemos que este tipo de cosificación das mulleres como si foran ventres, é dicir, é absolutamente inaceptable e contraria aos dereitos humanos e, polo tanto, pois nunca consideramos que fose unha posibilidade a incorporar na nosa legislación. É evidente que isto corre porque se produce noutros países e porque hai xente que ten, bueno, pois unha situación económica o suficientemente importante como para facer, e isto sí que me parece importante destacalo, facer realidade o que eles consideran que é o seu dereito. E eu digo, pero que dereito hai á paternidade ou á maternidade? É dicir, eu non coñezo ese dereito, non o vexo. Entón, desde esa perspectiva, seguimos traballando entendendo que se trata dunha cuestión moi complicada que non depende exclusivamente do goberno ou dos tribunais españois, sino que é unha situación máis ben sobrevenida pola legislación de outros países a onde se acode en busca deste tipo de solución, non? Pero nós, desde logo, somos absolutamente contrarios a que esto se transforme en algo legal no noso país. Empezo por onde acabou Marta, efectivamente, ter un fillo ou unha filla non é un dereito, é un desexo lexítimo. Para as persoas que teñen dificultades, efectivamente, ao mellor o que había era que buscar a maneira de axilizar os procesos de adopción. Nós somos absolutamente contrarios aos ventres de aluguer. Esta instrucción, aínda que non é ideal, algo mellorou a anterior, pero a pesar de eso sabemos que sigue habendo, o que é surrealista, porque é algo ilegal, sigue habendo moitas persoas que van a comprar nenos e nenas fora e chegan aquí, e claro, pero sabemos que eso todo vén do tema do interés superior do menor, a filiación, que non poden quedar e ese tema realmente é que non ten unha solución. O que hai que evitar é que se vaian xa a facelo. No último congreso do Partido Socialista Obrero Español, o sea, no de toda España, eu mesma levei esa emenda alí, bueno, levámola a un grupo de compañeiras, pero tocoume a min debatila e transaccionala, aprobamos, o sea, Ahora mismo non hai nada, pero espero que o haxa, tipificar no Código Penal a conducta de quen intermedie tamén na compraventa de bebés no estranxeiro, porque efectivamente a nós non deixa de asombrarnos que sexa tan escandaloso e tan impune a actuación desas empresas que intermedian, desas axencias que fan congresos, que todo dicía, eu plantexáballe aos compañeiros, home, que imagínate que houbera un congreso de drogas ou, non sei, de outro tema, é dicir, é que é inconcebible. Entonces, bueno, nese congreso arrancouse o compromiso do PSOE de impulsar a tipificación penal, bueno, de perseguir penalmente a este tipo de axencias, que creo que non é algo menor, porque, bueno, é dicir, se non teñen quen lles transmite as cuestións, supoño que non poderán facelo. Tamén me consta, porque abordamos en reunións, que desde o Ministerio tamén se dixo que se asumiu o compromiso ao propio partido de, a nivel internacional, empezando polo nivel europeo, promover a abolición do ventre de aluguer pois a nivel da Unión Europea, noutros países, en esas estamos. Ahora sí, a última pregunta, moi breve, porque estamos bastante fora de tempo. O seguinte punto sería os dereitos da muller baseados no sexo. Aquí teño dividido este bloque en varios puntos, pero ímolo abordar todo dunha sentada porque non hai tempo para máis. O primeiro é, por exemplo, a violencia de xénero. Di a ONU que a violencia contra a muller é todo acto de violencia baseado na súa pertenza ao sexo feminino, é dicir, que está baseada na materialidade da muller, non na esencialidade. O convenio de Estambul, do que falábamos antes, bueno, xa falamos antes do que entende xénero no seu artigo 3, definicións. Temos un problema coas diapositivas. Vale, fala dos papeles e comportamentos, é dicir, que identifica o xénero. Bueno, vouvolas contando, aínda que non se vexan. Así que é moi importante identificar este dereito baseado exclusivamente na pertenza ao sexo feminino. Pero entón atopámonos con novas problemáticas. Por exemplo, estes días saía este artigo, a Fiscalía Xeral do Estado está preocupado polo uso fraudulento dos que os maltratadores fan da lei trans, é dicir, esa arbitraria autodeterminación de sexo que se está utilizando como unha ferramenta para eludir as ferramentas que temos para perseguir esa violencia, non? E aquí fala, por exemplo, de caso concreto, <clears throat> ante o negacionismo de, bueno, esto non vai pasar, realmente temos casos concretos. O seguinte punto é a saúde. Falábamos antes, por exemplo, o infraestudo da saúde da muller. Claro, que pasa si eses estudos están baseados en autopercepcións? É dicir, como as conclusións médicas, por exemplo, van a ser eficientes para a saúde da muller se están baseadas en autopercepcións con respecto á realidade física da muller. Outra das medidas importantes, falábamos da acción positiva. Aquí, bueno, vou pasar moi rápido. O test Bechdel, non sei se coñecedes, é ese test que valora si unha produción artística, unha película, cumple tres requisitos tremendamente duros, que son que aparezan alo menos dúas personaxes femininas, que se mencionen os seus nomes, é dicir, que non sexa a camareira sen nome, senón que se mencionen os seus nomes e que teñan unha conversa entre elas onde o home non sexa o tema central. Diredes, bueno, con eses requisitos, pois con eses requisitos entre o 2000 e 2016, o 45% das 108 películas nominadas a mellor película nos Oscars non superaron os test. Entón, nesta situación, neste estado das cousas, resulta preocupante. unha especie de nova tendencia que consiste en facer desaparecer a categoría feminina en moitos premios de interpretación e musicais en favor dunha especie de inclusión de outras realidades, de outros contidos. O certo é que estábamos falando dun espazo no que a desigualdade todavía é moi palmaria e non obstante están desaparecendo as ferramentas que temos para combatela. De feito, voume quedar con ese parágrafo que subliñei, que é a declaración da secretaria de Igualdad da Unión de Actores, Actrices, Berta Ojea, que di: nos parece una decisión absolutamente errónea en el sentido de que estas decisiones pertenecen a un lugar en el que se da la igualdad. Y la industria del cine no se caracteriza precisamente por eso. Las actrices tienen muchísima menos visibilidad que los actores. Eu faría extensiva este parágrafo a todos os eidos sociais, é dicir, estamos lonxe da igualdade. Facer desaparecer as ferramentas coas que podemos traballar para combater esa desigualdade terá unhas consecuencias. As estatísticas, recordades que este era un dos grandes logros da conferencia. Si, claro, eu atopo, por exemplo, esta gráfica e eu dubido do que estou lendo, porque, por exemplo, esta de 2023. Aquí está a estatística de casos de investigación de agresións sexuais no punto 2, agresión e abuso sexual con penetración, atopamos a 174 mulleres. Claro, isto nos fai dubidar de realmente as estatísticas están sendo tamén deturpadas en base a que existe unha nova situación legal e baixo esa situación legal nova as estatísticas teñen que reflictir os novos datos emanados. O resto dos puntos descoñezo realmente cal é a situación ou cal é o perfil destas mulleres, pero nesta en concreto chamoume a atención porque, con que? Non sei. E claro, aquí, por exemplo, temos algún exemplo. O primeiro artigo fala dunha muller detida por abusos sexuais a unha menor de 14 anos, se fala da arrestada, pero no artigo do lado se ve que la Gaceta asume con menos rigurosidade a corrección política recentemente implantada, e saca a careta e di, bueno, é un inmigrante trans vestido de muller. Claro, as estadísticas tamén están trasvestidas, eso é o que necesitamos saber. Bueno, quero que me fagades unha reflexión moi breve e, sobre todo, das implicacións que ten e si hai algún viso de que isto... Sei que agora mesmo hai algúns puntos que están sendo cuestionados desta lei, que está no Tribunal no Constitucional, que ao haber un debate que non se saldou de maneira rápida como esperaban, quedou postergado. Hai algunha previsión de que efectivamente se poda retroceder a tempos un pouquiño máis racionais nestas materias? Todo isto vén evidentemente dunha lei, como sabedes, que a que vulgarmente chamamos a lei trans, que foi a que produciu todas estas modificaciones con respecto á prioridade do sexo sentido frente ao sexo biolóxico. Todo isto se debatiu no Congreso no 2022 e no 2023, como sabemos, fomos a eleccións novamente e nese momento, pois desde o noso partido houbo reunións a moi alto nivel con persoas moi significadas que plantexaban os problemas evidentes que esta modificación tan enorme do paradigma podía significar, e evidentemente está significando neste momento para as mulleres. Polo tanto, pola nosa parte, existe o compromiso de que esa lei se modifique. É dicir, haberá unha parte, evidentemente, na que se refire aos dereitos das persoas trans entendida de xeito moi concreta nuns determinados puntos que se manterán, pero evidentemente todo o que ten que ver co sexo sentido e a súa prioridade con respecto á súa prevalencia con respecto ao sexo biolóxico desaparecerá. Ese compromiso existe, é moi firme e non soamente, ademais, con todas as asociacións que nese momento plantexaron todos os problemas, senón incluso tamén cas familias, e isto se suma un pouco, se suma non, pero ten que ver coa introducción de Tuxa ao principio, as familias de menores trans que tomaron decisións que despois lamentaron unha vez chegados a unha determinada edade e que xa non teñen posibilidade de ser revertidas. Polo tanto, coñecemos ben o problema, coñecemos as problemáticas que se están vivindo, por exemplo, ahora a nivel penitenciario. Onte falaba eu cunha xuiza que me decía que un maltratador reincidente en Sevilla tiña manifestado fronte á xuiza a súa vontade de cambiar de sexo e que tiña que entrar no cárcere e, evidentemente, os xuíces, ca lei na man neste momento, non poden mandalo a un cárcere de homes, teñen que mandalo a unha cárcere de mulleres, e así fixeron, e están pendentes do que está pasando, a ver si teñen que tomar algunha decisión maior, pero isto é o que está pasando agora mesmo e isto para nós é absolutamente inaceptable e, polo tanto, hai unha vontade total e absoluta de modificar esa lei que produciu esta cantidade de problemas tan graves, porque ademais creemos que defender os dereitos baseados no sexo nin é unha política de odio, nin é exclusión de ninguén, nin é intolerancia, é unha posición política baseada no sentido común e na historia, é dicir, as mulleres son máis do 50% da poboación, teñen sido excluídas sistemáticamente ao longo de toda a historia e, polo tanto, todo o que se ten feito ata agora ten que continuar facéndose, como dixo tú xa moi ben, porque quedan moitas, moitas cousas por facer. Obviamente, eu penso que as medidas de acción positiva son imprescindibles, que os datos desagregados por sexos son imprescindibles, co cal, e ahora vou falar en primeira persoa, porque é sabido que o PSOE apoiou a aprobación da lei trans, tamén é sabido que había disensións públicas e notorias dentro do meu partido, entre as cales me encontro. Eu non podo estar de acordo ca autodeterminación do género, para empezar, porque defendo a súa abolición. Entonces, é absolutamente contradictorio e absurdo. A partir de aí, bueno, pois internamente, sabedes, en calquera partido, na democracia, hai acordos, hai maiorías e hai minorías. Naquel momento, bueno, non gobernábamos nós solos e aprobouse o resto da lei, non toda, é dicir, o resto da lei, bueno, hai moitas cousas boas, pero concretamente ese artigo eu non me parece acertado, penso que tamén fun das que plantexei que efectivamente podía traer esta serie de consecuencias. O que se nos di é que desde o Ministerio de Xustiza, en colaboración co Ministerio de Igualdad, se está traballando para atallar o fraude ou posible fraude dos maltratadores, pero ca lei na man eu vexo complicado, realmente. Vexo complicado, aínda que, bueno, está ben que estén traballando nesa liña, eu tamén pensaba que todo isto podía pasar. Quero pensar que máis tarde ou máis cedo se impoña o sentido común ese artigo desaparezca, porque máis alá de que as persoas transexuais, eu vou dicir transexuais, porque eu non creo no transxenerismo, porque defenda a abolición de xénero, repito, porque se defendemos a abolición do xénero, cada quen pode se vestir como lle dé a gana, sexa o que sexa, etcétera. É dicir, é que é como moito máis libre. É dicir, e se non queremos que se nos poñan etiquetas, o que non podemos é inventar todas as letras do abecedario. Tamén é sabido que no noso congreso, con moito esforzo, as feministas do PSOE conseguimos, que parece é unha cuestión simbólica, pero importante, que se mantuveran en todos os nosos documentos as siglas LGTBI e punto. E moitas outras cuestións que conseguimos que non estén. E se me permitides, que son catro liñas, na nosa ponencia política en Galicia, do PSdeG PSOE, porque, aínda que formamos parte do PSOE, tamén temos entidade propia, aprobamos isto, esta é a nosa ponencia. Defender á muller como único suxeito político do feminismo. E conseguir a igualdade entre mulleres e homes pasa pola supresión do xénero como construto social limitante, que nega expectativas e oportunidades e sostén a desigualdade estrutural entre mulleres e homes. As políticas de igualdade son as políticas responsables de acabar coa desigualdade estrutural entre mulleres e homes e non poden ser confundidas con políticas sociais nin con políticas de diversidade. Moitísimas grazas ás dúas pola claridade, sí, na mesma cara. Bueno, mantivemos a súa cadeira porque xa tiñamos organizado o debate, así que quixeran ou non estiveron presentes neste debate. Únicamente como última reflexión diría canto mellor nos iría se mulleres como elas estiveran na dirección política dos partidos. Na dirección estou tamén. Acabamos logo. Gracias. Vamos comer. Moitas grazas por unha estupenda moderación. Sí, bueno, é por todo o contexto, bueno. Sí.